Seguimos en tempos de xente pata. Os poderosos e as poderosas que nos preparan un menú. E quinta e quente tique voar e reboar ao redor desse manxar que só é válido para insectos. Os potas son descendentes de potas, portanto son fillos de pota. Estamos no tempo do despotismo ilustrado. Se ainda tedes a pota na cabeza ou sabedes de alguén que teña, colledia, colledia e botádela ben longe. Non precisamos máis xente pota, xente pota non. Gente pota.
A xente pota sabe que sen pasado non temos futuro. Sabe que sen pasado non temos onde poñer o pé para coller impulso cara adiante. E por eso non nos lo dan, é noso. O pasado pode estar en moitos sitios. Pode estar nunha coletaña de fotos. E todas as noites, antes de te deitar, vas ali e ves o teu pasado. O pasado pode estar na túa carteira. E cando vas pagar, ves o teu pasado nunha foto. O pasado pode estar nunha cuneta. E tamén temos dereito a velo, a ollalo e sentilo cando queiramos, porque é noso. E onde collemos impulso para o futuro, nomeando perdidos. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí noutra hora. Circunstancias que se dan, ansia de escapatoria, nomeando perdidos, están aquí en otra hora. Están aquí en otra hora.